Centrada en la figura y la obra del escritor Lois Pereiro, esta exposición está recorriendo los centros educativos gallegos. O noso objetivo con este proxecto é coller a persoa homenaxeada nas letras galegas, facerlle tamén un homenaxe desde a Xunta de Galicia co objetivo de axudar, de contribuir a un mellor coñecemento da súa obra e da súa contribución á cultura galega e concretamente no caso de Lois Pereiro, un escritor, un autor que fundamentalmente ten unha contribución á literatura galega. Tras la visita a la muestra, Anxo Lorenzo presentaba junto al alcalde de Carballiño, Argimiro Marnotes, la colaboración entre las dos administraciones, autonómica y local, dentro de la red de dinamización lingüística. Para fomentar a lingua galega necesitamos as dúas administracións que temos responsabilidade nesta cuestión, a administración autonómica e a administración local, poñernos de acordo, poder ter un punto de encontro, un lugar desde o cal, de maneira conxunta, poder facer estrategias, actividades, programas para a dinamización, para o fomento social da lingua galega dunha maneira coordinada. En ese sentido, la Secretaría convocará nuevas ayudas para promover el uso del gallego desde el ámbito local, en la que los concellos podrán imputar el gasto correspondiente a 2011 y el que se planifique para 2012.